Eu son Sica Romero, son escritora. A primeira novela que saiu a luz é A Velaíñas Eléctricas, con Néspera Editora, hai xa un ano. O galego é as miñas raíces, a lingua de miña nai, a lingua que ela tomou dos seus bisavós, e a lingua dos nosos devanceiros. Entón, forma parte de min en todos os aspectos da miña vida. A lingua xa está en nós. Temos que ter a oportunidade de falala en todos os ámbitos. Faise matemáticas, faise ciencia, faise filosofía en galego e vais a seguir facendo. Entón, é algo individual e tamén colectivo. Eu creo que temos un panorama positivo.